Galicia forma parte da Iberia húmida, un dominio xeográfico caracterizado pola temperanza do clima, pola frecuente presencia da choiva e a abundancia de vexetación. Alén disto, a orientación occidental dominante no noso país presenta diferencias salientables entre as terras interiores e as fachadas costeiras. Océano e relevo xeran en Galicia un variado mosaico de microclimas. A influencia da corrente do Golfo proporciona un clima suave e benigno que se vai facendo progresivamente máis duro no interior ata dar paso ao dominio da neve nas altas serras que cortan o país galego polo sur e polo oriente. A serra é un dos elementos dominantes do territorio galego. A dicotomía val-montaña estrutura a Galicia central xunto coas terras de aplanamento que se abren paso entre as estribacións orientais e occidentais para chegar á costa atlántica, onde as sagras coruñesas presentan unha modelada paisaxe de campos abertos. Polo sur, as cuncas fluviais do Miño e o Sil conforman unha paisaxe laboriosa e minuciosamente construída pola man do home ao longo do tempo, urxido pola necesidade de xerar novas terras de labor. Mentres que polo norte, os campos da ampla chaira lucense anteceden ás terras mariñáns. Dende as rías altas do Golfo Ártabro, a paisaxe atlántica galega prolóngase cara ao sur a través de Portugal até o Douro, nun conxunto unitario de rías e vales transversais, onde, canto máis meridional, máis nidia resulta a transición cara a variantes climáticas progresivamente máis suaves. Na Galicia Atlántica, como no norte de Portugal, a influencia do clima oceánico é moito máis profunda que no Cantábrico. Os vales fluviais son moi extensos e as altitudes por baixo dos 300 metros penetran en ocasións máis de 100 km no interior, modelando unha paisaxe de encostas suaves favorable á proliferación e diseminación dos asentamentos humanos. Se ben a intervención humana sobre o territorio se produciu con anterioridade, foi na etapa castrexa cando a man do home deixou as pegadas máis salientables e con maior continuidade no tempo. A civilización castrexa constituíu a primeira forma estable de ocupación do territorio, fenómeno común ao noroeste peninsular. A presencia hoxe de testemuños diversos deixa constancia da continuidade histórica deste fenómeno. O reparto espacial destes asentamentos non era en absoluto arbitrario e caprichoso. Foron os condicionamentos físicos do territorio os que determinaron en boa medida a súa ubicación. En Galicia abondan máis na zona das Rías Baixas, arredor do Golfo Ártabro e nos principais vales fluviais, e escasean nas serras orientais e centrais, onde as condicións físicas son máis adversas. A implantación dos castros nos outeiros e en costas, combinando funcións defensivas e de habitación, explícase na súa dupla consideración de hábitat fortificado e asentamento agrícola.
O hábitat castrexo deixou unha importante pegada de formas aterrazadas e arredondadas, circulares ou ovais, promovidas por unha axeitada adaptación ao medio natural. A creación de cidades e o establecemento dunha importante rede de calzadas foi a principal contribución da civilización romana ao proceso constitutivo da identidade territorial de Galicia. A orixe destes novos asentamentos responde a novas funcións, tanto comerciais e administrativas, como coloniais e defensivas. A presencia romana caracterizouse tamén por ter respectado tanto as formas herdadas, os castros, como as denominacións toponímicas. Así mesmo, a pervivencia e continuidade histórica das realizacións romanas poñen de manifesto a bondade e coherencia das mesmas. As principais novidades da Galicia romana foron as cidades e as vilae, novas explotacións agrarias de fondo de val, que contribuíron ao paulatino abandono dos castros. Se ben as pesquisas efectuadas ata hoxe non permiten afirmar unha xeneralización destes asentamentos, aínda é doado atopar restos arqueolóxicos romanos en boa parte de Galicia. Os cambios que se obraron na Idade Media foron tan importantes como duradeiros, ata o punto de que é posible afirmar que o aspecto común que adoptou o territorio na etapa medieval non resultou moi desemellante do que presentaba Galicia a mediados do século XX. Foi coa implantación dun pobo bárbaro, os suevos, cando as terras do noroeste peninsular obtiveron unha unidade política diferenciada, sendo neste período cando se generalizou o cristianismo entre a poboación. Este feito habería de traer consigo a aparición dunha nova institución que articularía a vida das pequenas comunidades campesiñas, a parroquia. En orixe relixiosa, a parroquia converteuse no centro da vida rural. As actividades económicas e o mundo de relacións sociais xiraron arredor desta nova institución. A parroquia foi dende aquela e ata os nosos días un claro referente da estruturación territorial galega e portuguesa, onde se lle denomina freguesía. A orografía e o clima influíron dun xeito determinante na distribución das parroquias. A disposición e o asentamento dos núcleos parroquiais foi máis frecuente e denso nas vacías e vales fluviais, onde as terras son máis produtivas que nas serras, nas que as dificultades climáticas e de relevo son sempre maiores. O número de parroquias mantívose con escasas variacións desde a Idade Media ata a época actual, e a súa distribución no territorio foi moi semellante á da etapa castrexa. Sen carácter administrativo nin personalidade xurídica, a parroquia constituíuse como unha unidade social, cultural e xeográfica perfectamente delimitada e xeralmente composta por varias aldeas,
unidade menor que a partir da Idade Media se converte no elemento esencial da paisaxe galega. Rede fundamental de poboamento, a aldea non é só o núcleo construído ou o conglomerado habitacional. Ademais do entramado de edificacións, a aldea constitúena tamén a malla de camiños, as agras de labor e os prados e montes. A aldea é, xa que logo, a célula básica de explotación do espacio agrario enxertada na parroquia. O incremento poboacional que se deu a partir do século XI promoveu a creación de novas entidades de distinto rango, tamaño e importancia. Nacen así as vilas novas, os vilares, os lugares e as grañas, novos asentamentos que van tecendo unha xerarquía que se mantén no decurso do tempo e da que aínda hoxe é doado encontrar exemplos. A este feito non é allea a presencia dos mosteiros. Cunha notable implantación na Galicia da época, os cenobios foron os verdadeiros impulsores do proceso de colonización de novas terras. A creación de Santiago de Compostela, coa conseguinte aparición do fenómeno das peregrinacións e o renacer urbano producido nos séculos do Baixo Medievo, constituíron feitos cruciais no desenvolvemento do proceso da identidade territorial. Renaceu o comercio e a súa presencia orixinou a creación de novas cidades e vilas, algunhas delas costeiras. E, máis alá do establecemento dunha nova rede viaria ou da creación de pequenos burgos, a presencia do Camiño de Santiago provocou a aparición de novas formas de asentamento. En moitos casos, estes asentamentos adoptaron unha fasquía lonxitudinal dispoñéndose ao longo do vial co obxectivo de cumpriren coa nova función asistencial aos peregrinos. No inicio dos tempos modernos, male a cativeza poboacional das cidades galegas, a importancia demográfica do Reino de Galicia no conxunto do Estado era notable. No século XVI, as cidades experimentaron importantes cambios. De entre todas, foron Pontevedra e Santiago as que se constituíron como as vilas máis populosas. As modificacións que nestes séculos se experimentaron no ámbito do transporte e da economía trouxeron como a consecuencia o progresivo reforzamento do peso demográfico do litoral fronte ao do interior. A partir do século XVII, a penetración costeira do millo, procedente de América, constituíu a razón máis poderosa dos cambios demográficos. A adopción deste cultivo, logo reforzado co da pataca, modificou, así mesmo, as densidades de poboación e a configuración da paisaxe agrícola,
ruptura do equilibrio entre poboación e recursos, que comezou a se patentizar xa no século XVIII, desembocou na aparición do fenómeno migratorio, que supuxo a saída de máis dun 1.250.000 galegos entre 1860 e 1970, coa conseguinte perda do peso demográfico de Galicia no conxunto do Estado. Con posterioridade, as cidades comezaron a reforzar o seu peso poboacional e económico no marco territorial galego, proceso que caracterizou o século XX como o período da definitiva urbanización do país. Foi neste mesmo século cando as 7 cidades multiplicaron por 6 a súa poboación, namentres que Galicia aumentou en vez e media. Coa chegada dos anos 60, Galicia padece de novo os efectos intensos da diáspora, a partir de agora, encamiñada a Europa. O desenvolvemento territorial no que está inmersa Galicia dende aquela ven marcado polo reforzamento do peso das cidades e da industria, a modernización dos servicios e a crise da sociedade agraria tradicional que provoca cambios no uso da terra e importantes movementos de poboación. Coa chegada da democracia, o reforzamento do poder municipal e a creación das institucións de autogoberno, os poderes centrais ceden parte da súa capacidade de decisión. Como resultado deste proceso, a responsabilidade do ordenamento territorial e urbanístico pasa a residir no fundamental en Galicia. Esta etapa recente supuxo asimesmo a construción de novas infraestructuras e a dotación de importantes equipamentos culturais, educativos e sanitarios nas nosas vilas e cidades, actuacións financiadas por orzamentos locais e autonómicos e a contribución de fondos europeos. Non obstante, os resultados no tocante ao urbanismo e a conservación e ordenación da nosa paisaxe e territorio distan de ser satisfactorios. A ocupación indiscriminada de paisaxes agrarias e costeiras, a excesiva densificación de cidades e vilas, o abandono, destrución e falta de protección dos núcleos históricos e o caos urbano son os principais motivos de preocupación. A estas prácticas non son alleos os problemas derivados do crecemento incontrolado e dos fluxos de poboación que se están a producir. Non é de extrañar que a conxestión do tráfico ou a mala calidade do transporte público se teñan convertido en motivos de fonda preocupación cidadá. Aínda así, nos últimos anos, son perceptibles no noso país exemplos de boa xestión municipal respaldada pola cidadanía, que demostran que na Galicia de hoxe pode existir potencial de creación sen destrucción. Propostas e actuacións como as da Allariz e Santiago, que acadaron recoñecemento internacional como a boas prácticas urbanas, poñen de manifesto que o respecto á identidade non é incompatible coas formas contemporáneas de arquitectura e urbanismo. Pero estes resultados só son posibles se existe unha visión planificada e de conxunto, unha valoración do construído e unha decidida concepción do valor dos espacios públicos e do patrimonio cultural na construción da cidade de hoxe. Un espacio que non pode ser entendido só como un mero amoreamento de construcións destinadas a dar solucións ao problema da vivenda. Así as cousas, ven sendo urxente a superación de limitadoras concepcións localistas que ao fragmentar e parcelar un territorio plenamente interrelacionado non dan verdadeiras solucións aos problemas dos cidadáns. Por outra banda, non se debe ignorar que o desenvolvemento das cidades está a artellar espacialmente o conxunto do país e é o mecanismo que funciona
como motor de crecemento económico. Convén así mesmo prestar a debida atención á consolidación dun sistema de cidades e rexións urbanas que percorre a dorsal atlántica dende Ferrol a Vigo e Tui, alongándose de xeito semellante até Porto, alén do Miño. Este espacio xeográfico, cultural e económico constitúe a eurorrexión formada por Galicia e o norte de Portugal. Cunha poboación superior a 6 millóns de habitantes, similar á de Cataluña, esta eurorrexión conta cun sistema policéntrico de grande dinamismo, nucleado por diferentes cidades arrodeadas de periferias difusas, que dotan a todo o conxunto dunha grande continuidade espacial. No espacio xeográfico portugués desta eurorrexión, pódense identificar tamén algún dos elementos da identidade territorial galega anteriormente subliñados: morfoloxía atlántica, estratos sucesivos de poboamento castrexo, romano e medieval, presencia dominante das pequenas aldeas, freguesías e parroquias, cativeza das cidades e carácter serodio da urbanización. No noroeste peninsular, ningunha cidade, nin siquera Porto, se pode postular como a única grande metrópole. Hoxe en día, a idea da xestión coordenada da rede de cidades da área vaise conformando como a unha clara alternativa de futuro. Todas elas, conxuntamente, constituirían a grande metrópole do noroeste. Ante esta nova realidade, acadar un anovador ordenamento do territorio precisará tamén doutros esforzos. Saber valorar os pequenos núcleos existentes poñéndoos en relación cos grandes. Procurar a axeitada integración das periferias difusas, antes rurais, nas cidades compactas. E intentar captar as pegadas da nosa identidade territorial, procurando reinterpretalas dun xeito modernizador. Todos eles son exemplos da inexcusable tarefa que temos por diante para sentar as bases dunha necesaria racionalización do noso xeito de ocupar o territorio.